A tempada de pesca para 2018 comezará en Galicia o vindeiro 18 de marzo e rematará o 31 de xullo con carácter xeral. Así se establece na orde anual que publica o Diario Oficial de Galicia e que recolle a normativa pola que se regula a pesca das distintas especies nas augas continentais de Galicia, de acordo co previsto no Regulamento de Pesca Fluvial de Galicia do 14 de maio. O período hábil para a pesca do salmón irá do 1 de maio ao 31 de xullo, salvo nos tramos compartidos do río Eo, que dará comezo o 30 de abril e rematará o día 15 de xullo. Non obstante, cabe a posibilidade de que se adiante o remate da temporada en función das cotas de captura. A cota de captura establecida permite un exemplar por persoa e xornada cunha dimensión mínima de 40 centímetros. No río Lérez, a cota anual sitúase en 10 salmóns, mentres que no Ulla serán 60. No Mandeo os exemplares serán 5, 15 no Masma, 8 no Miño e 10 no Couto de Salmeán. No resto de coutos autorizados no río Eo non se establece cota anual de captura. En relación aos engados, a normativa indica que poden ser naturais, miñocas e quisquillas, ou artificiais, mosca artificial, culleriña e peixes artificiais ou semellantes. Para a pesca sen morte do salmón no río Ulla autorízase únicamente a mosca artificial con anzol sen arponciño. A tempada de reo será hábil entre o 1 de maio e o 31 de xullo, pero poderá prorrogarse en determinadas augas, como o Couto de Betanzos, Celeiro, Noia, Noval, Hombre, Padrón, a Ponte do Porto, Ribeiras, Segade, Traba, Viveiro e Subia. A tempada rematará o 30 de setembro. Os engados permitidos para os reos son os artificiais establecidos para o salmón, a máis do risco. No que respecta a engados naturais, permítense todos, agás as variedades de ovas de peixes e o peixe natural. Nas augas salmoneiras está prohibido o uso de cebos naturais, agás os engados para a pesca de salmón nos seus coutos. A troita. 10 exemplares por día e persoa. Para esta especie, a tempada comeza o 18 de marzo e remata o 31 de xullo. Nos coutos, con convenio de colaboración, prolongarase ata o 30 de setembro na modalidade de pesca sen morte e nas augas salmoneiras. Nas do reo ou nas de montaña retrasarase ata o 1 de maio. Por norma xeral establecese a posibilidade de capturar 10 exemplares ao día e por persoa, cunha talla mínima de 19 centímetros, e os engados son os mesmos que os da tempada pasada. Unha das novidades desta tempada é un réxime especial de pesca para a celebración do 22º Campeonato de España Salmónidos Mosca Xuventude, que se celebrará nos coutos de Sallas e Verdes do 12 ao 14 de xullo.